Que tal? Moi boa noite, un saúdo xa dende a televisión local das Pontes neste tempo para pecharmos o mes de marzo, porque hoxe é día 31, mañá estaremos xa no mes, o de abril, o cuarto deste ano que parece que imos de comezar. Pero hoxe toca render contas do que deu de sí informativamente este martes e das previsións para mañá. Facémolo neste espacio informativo diario na televisión local, no que imos coa primeira das informacións. Falamos de licitación de obras no rural. A Xunta de Goberno Local ven de licitar novas obras de mellora do firme, neste caso no rural, nas parroquias de Ribadeume e San Pedro de Ume, concretamente nos lugares de Paipaz e nas Gañidoiras. O proxecto, que ten un prazo de execución de 3 meses, suporá unha inversión de 66.579 euros con cargo ás arcas municipais, e o obxectivo é rehabilitar superficial e estruturalmente estes dous camiños para dotalos dunha óptima calidade tanto superficial como estructural e que os usuarios destes viais gocen da maior comodidade e seguridade nos seus desplazamentos por estas zonas. En canto ás obras en sí, realizaránse labores de barrido de superficie, limparánse a marxe e actuarase tamén nas zonas con deformidades e con fochancas, denantes de estender unha nova capa de formigón bituminoso. Como remate, colocarase nova sinalización vertical e horizontal. E unha nova que afortunadamente quedou nun susto. Falamos dese aparatoso incendio que tivemos onte en As Pontes, sobre todo tamén polo de que acontecera exactamente no centro, nunha zona moi coñecida, moi concurrida, pero quedou en case nada. Non en nada porque houve xente afectada por apagóns. Falamos do transformador da rúa Ramón Cabanillas. O incendio onte a mediodía no transformador da rúa Ramón Cabanillas deixouse luz a 320 usuarios de Naturgy durante algo máis de 4 horas. Entre os afectados, negocios do centro, clientes particulares e tamén instalacións municipais como o Concello ou a Biblioteca. As lapas registraronse en torno ás 2 da tarde e ata o lugar se desplazaron 2 unidades do Parque Comarcal de Bombeiros do Eume, ademais de membros da Policía Local e do Departamento de Electricidade do propio Concello. Segundo explicaron dende a compañía, os cables do exterior do transformador ubicado nesta rúa comezaron a arder ou estar mal conectados. Afortunadamente non houbo que lamentar danos persoais e contra das 6:30 da tarde se repoñía o servizo. Vimos de deixar atrás o Día do Pai, imos camiño do Día da Nai e Coempo segue premiando a quen confía no comercio local. A campaña Superpapá, impulsada por Coempo con motivo da celebración do San Xosé, xa ten gañadores e gañadoras. E que pasado venres, a Asociación de Comerciantes e Hostaleiros celebraba o sorteo dos diferentes agasallos cos que nesta edición se pretendía premiar a todos os veciños e veciñas que confiaron no comercio local para realizar as súas compras. Así, Miguel Fernández, Xalo Maira e Carlos Fresco se fixeron cunha sesión fotográfica en familia gracias ás súas compras en Lecar 712, Liceo Gómez e a Barbeiría de Marcos. Mentres que o kit de recarga de superpoderes con suculentos produtos locais recaía no boleto de María Luisa Vázquez, tras dunha consumición no Bar Safari. Agora toca xa ir pensando na campaña do Día da Nai, en a que novamente Coempo buscará fidelizar clientela e premiar os que confían nas tendas e na hostelería da vila con novos e interesantes agasallos. Segue tamén este novo proceder por parte da Axencia de Doazón de Órganos. Agora veñen máis veces, veñen, por tanto, con menos espaciamento, pero tamén con sesións máis curtas. Desta vez veñen un só día, pero veñen inmediatamente despois da Semana Santa. A Axencia de Doazón de Órganos e Sangue xa está a preparar a súa nova campaña de doazón e que arrincará tras os festivos de Semana Santa. Ben é sabido que durante estas datas de descanso non só se incrementan as necesidades de doazóns ante un maior número de desplazamentos e que conlevan accidentes e emerxencias sanitarias. A isto súmase precisamente un menor número de doazóns de sangue o que mermas reservas. Para paliar esta situación, ademais da campaña levada a cabo a pasada semana por A2, nos días, tras o descanso da Semana Santa, arrincará unha nova iniciativa para recuperar, neste caso, os niveis habituais de reserva de compoñentes sanguíneos e que tamén vai ter a nosa vila como destino. Así, o día 7, na Praza da Capela do Carme, volveremos contar con unha unidade móvil do Centro de Transfusión de Galicia e ata que se poderá chegar á veciñanza, como sempre, entre as 10 e as 2 e de 4 a 9 da noite. Os requisitos son os mesmos que en convocatorias anteriores. Abonda con ser maior de idade, pesar máis de 50 kilos e non padecer nin ter padecido enfermidade algunha transmisible polo sangue. Cando se remata a formación no conservatorio, toca ofrecer o concerto de fin de grao que sempre concita moito interese para ver o que deu de si a formación dos nosos alumnos e alumnas. Unha decea de alumnas e alumnos do Conservatorio de Música das Pontes van despedir nos días a súa formación no centro. Será da man de 3 recitais de fin de grao en os que poderemos desfrutar dos sons do saxo, violonchelo, a flauta traveseira ou o clarinete. 3 citas que arrincarán o mércores da vindeira semana día 8, dende as 8:30, co concerto dos clarinetistas Antía García, David Otero e Sofía Rodríguez, en o que contarán co acompañamento ao piano de Carla Alvariño.
Ao día seguinte, o xoves 9, pero algo máis cedo, ás 7, será a quenda das irmás Sara e Alba López González con flauta e violonchelo. E para pechar abril, o día 17, teremos a oportunidade de desfrutar do grupo de saxo integrado por Pedro Fontao, Icía Salgado, Uxía Pita, Carmen Alén e Mateo Meizoso, cun concerto que arrancará ás 7 da tarde. Os tres recitais van ter a Casa do Peso como escenario e serán de entrada libre ata completar aforo. Ademais da información regular, tamén temos formacións esporádicas, como son as diferentes martes class que se traen tamén en modalidades diferentes musicais. Desta vez tocaba a frauta traveseira. A Escola da Banda Cultural e Recreativa continúa a ofrecer actividades formativas de reforzo para os seus alumnos e alumnas, coa fin de axudar a mellorar a súa técnica musical. Proba disto xa se vivía hai uns días da manda masterclass do saxofonista Marcos Mariño, o que este pasado sábado se sumou toda unha referenza coa frauta traveseira a nivel galego como Paula Padín, colaboradora da Orquestra Sinfónica de Galicia e da Real Filarmonía de Galicia. A docente no Conservatorio de Culleredo e creadora do programa Aprendiendo a Enseñar achegouse ata as Pontes para impartir unha formación intensiva e que esgotou as prazas ofertadas cun total de 11 participantes. Ao longo da xornada, Padín ofreceu unha sesión grupal que se completou tamén con directrices e correccións máis individualizadas e que permitiu ás participantes mellorar a súa posición e técnica. A semana non podía faltar unha interpretación musical na que demostraron o aprendido grazas a todo un clásico, El Lago de los Cisnes, e que contou cun público mellorable, os familiares das propias artistas. Como colofón, Padín presidiu a entrega de diplomas, coa que quedou certificado o gran aproveitamento da sesión. Está xa en marcha unha nova iniciativa do Teatro Amador en As Pontes, a través dos dous grupos teatrais que temos na nosa localidade, ponse en marcha esta xeira de espectáculos, dos que xa tivemos o primeiro, e temos anunciado e confirmado o segundo. Unha nova edición do ciclo de Teatro Amador Concello das Pontes xa está en marcha e que o pasado sábado dabas o pistoletazo de saída á quinta edición dun certame que en cada convocatoria aposta por dar a coñecer ese gran traballo interpretativo que realizan veciños e veciñas dos concellos dos arredores cun sinxelo obxectivo, entreter ao público de a pé. Así, o pasado sábado, a formación O Bicho da Barra de Ortigueira aceptaba o convite do Concello das Pontes e do grupo que máis ten para subirse ao escenario do Auditorio Municipal a Lobi e compartir co público local a súa última producción, unha obra para un pobo, unha comedia con Agustín Bolaños na dirección. Andrés Domínguez, Maricruz Sabio, David Lorenzo e Belén Vizoso protagonizaron esta comedia que ten como punto de partida un grupo de veciños que decide realizar unha montaxe teatral para lograr unha subvención, pero que a poucos días da estrea o seu director os abandoa e son os propios actores e actrices afeccionados os que deben poñerse á fronte da produción para non perder a oportunidade de facerse cunha subvención para o seu concello. O meu pai contoume o daquela compañía que veu de Santiago no ano 97. Ai, sí, iso foi mítica. Mira, eran actores famosos da tele e pensaban que éramos uns bailares e que con calquera obriña abondaba para nós e viñan cubrir o expediente. Foi rematar a obra e o único que aplaudí foi o técnico. Ata que meu pai lle fixo. E o tipo parou. Varios focos se parten no estiario. Sí. Queda facer algo máis moderno. Moderno. Van para teatro ou van dar de rusa? No, un autor de por aquí, está vivo. Un autor local vivo? Vivo, Belén, vivo. Sí. Además está
ideal! Un teórico! Un teórico! Ai! Esta primeira proposta foi do máis seguida polo público pontés e que nos días xa poderá desfrutar da segunda obra en cartel deste ciclo. Así, para o día 11, contaremos cunha segunda comedia, Los hombres no mienten, da formación de Viveiro Teatro Andanzas. As localidades para esta segunda función xa se poden descargar na web aspontes.sacatoentrada.es e tamén se poderán recoller o mesmo día 11 na billetera da lobby media hora antes do seu inicio e que está programado para as 8 do serán. Despois de décadas volvían o ano pasado a festas de Bermúi, pois quedaron con ganas de máis. Eu creo que a xente que asistiu e a xente que organizou, ou igual coa responsabilidade de ter que volver a facelas, porque volven as festas de Bermúi e primeiro para recadar cartos teremos unha actividade vencellada a unha sesión Bermud e a un xantar. A Comisión de Festas de Bermúi anunciou xa unha cita para seguir a promocionar as festas deste ano. Organizan nesta ocasión unha sesión Bermú con xantar e tardeo. Fixouse para o día 18 de abril e faise para recadar fondos para as festas parroquiais deste verán. O menú son tan só 10 euros cunha oferta sinxela, xamón cocido, patacas e pan. E os tickets están á venda no Bar Calvo, na Barbeiría Marcos e en Cadena 100. A música vai correr a cargo de Ventec, Cosme DJ e o disco móvil de O Martino. A cita está fixada para unha media da tarde e na mesma tamén vai ser posible facerse coas camisolas oficiais da festa. A Asociación de Afeccionados ao Billar de Aspontes, o clube de billar da nosa localidade, recupera tamén, agora que ten novo local, o seu torneo anual. O Clube de Billar Ocho Pies vai celebrar no mes de xuño unha nova edición do seu torneo anual. A cita está programada para o día 6 no seu local da Avenida da Habana e contará con diferentes categorías. De feito, a competición desenvolverase o mellor de 9 con handicap e a doble cao. As inscricións xa se poden tramitar contactando co propio clube, xa que as prazas son limitadas e o prezo por participante é de 10 euros, ademais dun euro por partida. Con respecto aos premios, o mellor da xornada farase co 50% das inscricións, o segundo cun 30% do recadado e os que rematen en terceiro ou cuarto lugar contarán co 10% das inscricións como premio. Vai ser unha fin de semana ben pasada por auga. Dicimos ben pasada por auga porque non vai ser como ano pasado pola auga da chuvia, senón desta vez pola auga do lago que queira acudir a ver un campeonato de España de vela, ademais na clase Forian, que é na que maior dominio creo ten o Clube Pontés, na que máis se prodiga. Vai ser durante toda a semana. Mañá bota a andar o Campeonato de España de Borien, unha das clases máis populares no deporte da vela que se vai dirimir no lago. Ali disputaránse as probas organizadas polo Clube Fluvial Aspontes, coa disputa neste caso das primeiras mangas o xoves a mediodía. Iso sí, mañá xa teremos actividade para a recepción dos equipos e o rexistro de deportistas participantes, ademais do control de equipamento. A isto sumarás ás 6:30 a cerimonia de inauguración. Xa o xoves, ás 2:30 da tarde, disputarás a primeira manga e o venres, o sábado e o domingo, a competición arrincará máis cedo, ás 12. En canto a entrega de premios, está marcada para o mesmo domingo á tarde, dende as 5:30, tamén na Praia do Lago como escenario. Foi todo por hoxe, foi todo por este martes. Mañá é mércores, mañá volvemos, mañá estreamos mes. Se queredes facelo coa información local, aquí tedes unha cita na televisión local. Grazas, deica mañá, boa noite e bo descanso.